pretendín que fosen humoristas. Non necesariamente cómicos, gustame máis o humorismo que a comicidade, no sentido, decir, que sempre ten un algo de dramático, son vidas humanas, que se ven en situacións ridículas. O humor, cando comentaches o de inxenuos, eso tamén é un truco de construcción do texto. Decíamos os clásicos, cando falaban da división entre comedia, drama e traxedia, aquela cousa de que cando o espectador ve os personaxes inferiores a él é a comedia, cando os ve equivalentes é o drama, cando os ve superiores e admirables é a traxedia. Entón, efectivamente, para facer cómicos os personaxes ás veces son inferiores ao lector, de maneira que parecen inxenuos porque o lector percibese a si mesmo como máis listo que os coitados que andan por aí ao lado. Entón, e ese tipo de distancia entre o lector e o personaxe tamén é aproveitable como un mecanismo